Kikoriki. Como me gusta lavar la ropa, escorrerla, facelo guiso. Oh! Yampi! Yoshi! Ei! Vale, seguide. De todos os xeitos é mellor sen vos. Ei, rapaces, non a subiedes. Ou non vos dou nada. Xa subiei eu. Que? Non pode ser certo. As señoritas non a subían nunca xamais. É de mala educación. De acordo, non o farei. Uns cogomelos e un chisquiño de sal. Estes boliños. Pinky, asubiabas outra vez? Ai. É que sei que non o podo evitar. É un mal costume. É un costume moi malo. Deberías intentar evitalo. Se segues asubiando así, cando crezas ninguén vai crer que és unha dama. Santo ceo! E como o podo quitar? Eu tiña un mal costume cando era como a ti. Sempre andaba rindo en voz alta. Pero quitei o costume. Non rindo nada de nada durante máis de 2 anos. E así desapareceu. Se non a subías durante 2 anos, ese costume irase. Os malos costumes. Oh, Pinky, mira que cabaza me saiu. Voulle chamar... Voulle chamar Xigante Amarelo. Ai, como podo quitar o costume se nin me decato de cando empezo? Ai, Berry, como podo quitar un mal costume? Hai un vello método que usei unha vez para deixar de meter o dedo no nariz. Unha vez metino tanto que case rompo o dedo en 2. Entón decidín que xa era hora de quitar o costume. E cada vez que o facía dábame unha lavazada. Despois de 500 veces o costume foise de todo. Que demo está pasando aquí? Hai 3 días estaba nun cabaciño e agora na cabaza. Vaya, isto parece que... Non vale. Se te acostumas ás lavazadas, has ter que quitar ese costume tamén. Necesito un método máis novo, mellor e máis moderno. O asubío funciona así. Cando un expira, o aire sae dos pulmóns, entra na boca a través da gorxa e desde aquí sae. Pero na saída o aire atopa un certo obstáculo nunha complicada e moderna forma de labios emburrados ou de 2 dedos. É unha subía así. E como pode un evitar asubiar, Eldo? Pois chega con non deixar que o aire saia dos pulmóns. Se fago isto vou afogar. Iso parece. Ai, parece que nunca o hei facer como unha dama educada. Escoita, Eldo, ti non terás un mal costume. Si, teño un, pero non llo contes a ninguén, vale? Gústame ler mentres como e podo comer a comida dunha semana sen decatarme. Ben, e que faz para evitalo? Agora voume preparar para a batalla. Teño unha estrategia. Vou empezar lendo un libro. Empezarei a comer a propósito. Vou comer ata que me poña malo e xa non poida comer nada máis. E non mesturarei a comida coa lectura. Iso é! Teño que asubiar ata fartarme. Sí, todos os asubíos da miña vida.
facías asubiando? Ai. Oh, meu Fluff, non sabe lo difícil que é. Case imposible quitar un mal costume. Ah, interesante. É porque tes que quitar un mal costume. O meu problema é xusto o contrario. Intento obter un mal costume. Que costume queres? O costume de dicir hola. Esquezo porque ando na berza e así non hai xeito de que un poida ter boa educación. Pois isto da boa educación éche bastante complicado. Complicado. A propósito, hola, Pinky. Hola, Fluff. Moi ben.